ese traballo non recoñecido, non pagado, sin vacacións, sin horas extras, sin xubilación, sin pensión, etcétera, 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 non? E inda por riba, todo eso que faz por amor e que, vamos, como se fora un burca, non? Entón, dentro do... Claro, isto eu traballaba tamén en filosofía do dereito, que bueno, xa lles contaba un pouco toda a teoría, porque todo isto logo que un pouco que vai faltar no discurso de hoxe, pero que saibades que todo ten un artellamento tamén teórico, non? Porque, pois, traballamos, por exemplo, dende todo que a ética do coidado, non? Que descubriron estas filósofas británicas, donde falaban de como el cuidado, o care, falaban elas, non? Ese coidar que ten un sentido moito máis amplio, non? Porque xa non é solamente ese cuidado de cociñar ou de limpar, sino que todas as tarefas que teñen que ver cos afectos, cos cuidados, co estar aí, con acariñar, con estar pendente de... Entón, toda esa tarefa que vos vou contar, fundamental para o desenvolvemento humano, non? Se non nos cuidan, non chegamos nunca a nada, non? O cuidado é a base do noso desenvolvemento e da nosa identidade e de todo, e posiblemente por carencias de cuidado temos logo moitísimos problemas na vida adulta. Entón, o éxito do proxecto Bata foi que o cuidado sintonizou coas partes máis, digamos, máis atávicas, máis profundas de cada quen, non? Porque todo o mundo asocia esa bata ao cuidado que facía a miña avoa, a miña tía cando vou á aldea, porque claro, moitos son urbanitas e xa non hai tanta bata aquí en vez de bata hai chándal, non? Pero todos e todas tiñan a referencia da bata de alguén da familia. Entón, a pesar de que viche desas batas penduradas na instalación que fixemos, logo cada rapaz e cada rapaza tiñan que ter cada quen unha bata. E iso foi moi emocionante, porque tiveron que conseguila. Bueno, pois algúns a pedían a súa avoa, a súa tía, outros compraron, porque lles parecía que estaba guai iso de ter unha bata. Así foi. E logo outros pediron ya, por exemplo, pois un rapaz me decía, pois eu vou a pedir á señora que limpie as escaleiras no meu edificio, que ten unha bata. Pero claro, logo da bata xa se convertiu en tal símbolo que todo o mundo quería ter unha. Entón, ao principio moitos empezaron pedindo a súa avoa, a súa tía, tal, e logo foron facéndose con unha, porque a bata pasou a ser como un